Siguen na mañá de Radio Culleredo. Esta maravillosa sintonía nos permite sempre pois un maravilloso espazo para escoitar e compartir con Raquel Crespo e con Cristina Ramallo. Punto en boca. Que tal? Bos días. Moi bo día, Fran. Hola, buenos días. Que tal? Empeza a ver tamén como unha rutina, igual que na despedida cantamos, noto que cada vez que digo bo día, Fran, digo bo día, Fran. Esta muller, o de cantar o leva, ten unhas ganas. Que vai dentro de mí. Que nos sale cada vez mejor. Sí, bueno, sí, hombre. Oi, non sono moi Teño convencido. teño que recoñecelo, sí. Pero bueno, fai falta ensayar un poquinho, É que eso es ti, esto Sí, agora hai que que- meter tres voces que te inclúas ti, sabes? Ya está. No, eu quero a audiencia, non quero tampouco que a Anímate, audiencia, anímate. no. Non serán eses cascos, porque no sonamos moi ben. Eu non teño oído, como dice outro, non teño voz, pero oído tampouco, non? Pois mira, xa que empezamos así, entre jaja, oídos, son, tal, imos enlazar, porque hoxe temos con nós a unha persoa que xustamente traballa co son, non? Co sonido. Está con nós un... non é cullerdense, porque el é ourensán, creo. Efectivamente. Que, por favor, pero vive aquí mesmo. Entón é cullerdense. Xa é como Sí. lle dicía Alberto, no momento no que colles a rotonda do Freud, que está xusto ali en no Burgo, e permites, deixas pasar sempre a un, significa que xa eres de aquí. E se o faz máis dun día, é dicir, 2 ou 3 veces seguidas, ya eres de cullerdense. Exacto, xa eres cullerdense. Sí, Pois señor. está con nos hoxe David, que é o propietario e dono de Rudasón, unha empresa todo de iluminación tamén, iluminación, son, Ay, qué lindo. que temos aquí en Tierno Galván. Efectivamente. E vai nos contar un pouco sobre o seu oficio, que ás veces sempre quedamos co espectacular, non? Os Pero actores, digo as apelido actrices, porque os músicos. si non dirá Muñiz. David Correcto, Muñiz. David David Muñiz. Muñiz. Ai, que se Muy escoite ben, que saiban e diría que están aí. Que David é ese? David Muñiz, Bueno. Rudasón. Ahí está. David Muñiz, Muy bien. benvido a Radio Culleredo, home. Moitas gracias. Pois sí, entón vimos falar un pouco sobre o teu oficio, porque normalmente a xente cando vai de público a un concerto, a unha peza de teatro, a un espectáculo, co que quedamos é como en esa primeira imaxe, ¿no? Con ese o visual. Rápidamente, Sí. actores, actrices, escenografía, sí, iluminación que bonita, pero non pensas nunca na parte técnica, non? Si no creativo, pero non no técnico. Contanos un Sí, pouco. digamos que nós estamos no segundo plano, non? Sempre. O sea, como eu digo, se as cousas saen ben, o artista é o mellor, non? Se as cousas saen minimamente mal, sempre se voltan para atrás e miran para nós, non? Bueno, pero moitas veces non é así. O sea, moitas veces, pois, as cousas salen ben porque teñen que salir ben e as cousas salen mal porque é un compendio de cousas que fan que salan así. Pero bueno, Ao final o teatro, bueno, falo de teatro porque é o meu, pero calquera tipo de arte ou de exposición, non, artística neste caso, sí, son a Son- conexión de diferentes son moitos factores. Sí. Sí. En moitos sectores, o sea, un mesmo sector, pero moitos oficios de repente unidos. Efectivamente. E entón, o teu? Sí. Cal é o teu oficio? O meu Así, oficio, primeras. eu son técnico de son. O sea, eu, podo operar desde mesas de son, monitores, ata, facer planos de escenario, microfonear, todo relativo co mundo do son, non? Dentro do espectáculo, pois, cada evento é unha cousa moi diferente. O sea, non é o mismo un festival de 10, 11 bandas, 12 bandas, que o mellor pois, unha obra de teatro, un evento corporativo, eso, entonces, cada evento leva unha planificación, non? E dentro desa planificación, pois, aí estamos, os técnicos de son, técnicos de iluminación, de vídeo, eu dedícome ao son. ¿Y qué te llevó ahí? ¿Qué fue lo que... Es esto lo que me gusta? ¿Fue como una vocación? ¿Te veías de chiquito ahí? ¿O ibas a ver espectáculos y esto de las luces? O Mira, ouche ser sincero, eu iba para técnico de radio. A mí sempre me gustou a radio. Bueno, sí. David. Sí. Eu, de feito, cando fixen o ciclo superior de Imaxen e Son, iba coa idea de acabar sendo técnico de radio. Pero, bueno, visto como andaban as cousas, a vida levoume a ser técnico de espectáculos en vivo, non? Eu, desde pequeniño, sempre me gustou o tema de... non sei se vos lembrades, eu
o típico, tiñas un aparato de música, non grababas nunha pletina, tiñas un récord, nunha pletina tiñas outra cinta, ibas mesturando, non? Sí. Bueno, programas de radio grababas, bueno. Eu sempre tive ese digamos ese gusanillo, non? Entonces, co paso do tempo, pois, bueno, despois o típico que te reúnes con festas de amigos, e, bueno, pois pincho a música, non sei que, tal, bueno. DJ, todos pasan por DJ. Sí, en algún bueno, momento. entonces, bueno, o que parecía unha tontería, pois, para min, converteuse, pois, no que é o meu sustento, ahora mesmo. Nada, eu fume a estudiar a Barcelona, si, no ano 2000, fixen ali o ciclo superior, e despois tuve un impasse desde que deixes de, o sea, desde que rematei o ciclo ata que realmente me dediquei profesionalmente a isto, pues, tuve un impasse como de 6 anos, non que me dediquei a outros oficios variopintas. Así. Eso tenemos que tratar algún día, eso de variopintos. Sí, claro. Sí. Encántame. É como ti cando miras o currículum da miña parella. Tamén foi DJ. Define variopinto, non? Claro, Sería, sí, claro, que claro. é super curioso de que a xente, ás veces cando vemos a alguén con un traballo, asumes que eso é o que leva facendo toda a vida. Non, sobre todo agora na miña xeración vou lanzar así a piscina, pero claro, como casi todo o mundo ten esta posibilidade de entrar nunha carreira, casi todo o mundo, non digo non quero tal, pero ou un estudo de máis, asumes que cando remates tes que traballar diso. De feito, creo que por eso hai tanta sensación de fraude cun mesmo, porque non consegues e tal. Pero antes era rollo, eu escoito iso, os meus pais, amigos de, pois eu vendía barquillos en la playa. Pois eu vendía un que vendeu biblias tamén na praia. E dis, claro, no, veña, tes Na que... praia, Biblia. Sí, sí. Igual no vendía ninguna, pero bueno. Ou tal vez sí, Claro, depende. vete a Dedicábase a vender, por lo menos o tentaba, ¿no? Claro. Claro, pero quero dicir, esta cousa de variopinto, todo o que fas antes de chegar e si chegas, que eso... Claro, Pues a mí pasoume. No, y además hay procesos en los que uno se está buscando, ¿no? Y decís, bueno, a ver, tal vez esto me guste más, ¿no? Intentando, por ahí estudié esto y no me gusta tanto, no consigo trabajo de esto que me gusta. Efectivamente. Y qué sé yo, tengo que comer, Sí, básicamente. y sobre todo cuando estás viviendo a muchos kilómetros de tu Exactamente, de tu casa, pero ¿no? ahí me dan el trabajo en aquel bar, bueno, lo intento, mientras me pago los libros, yo Claro, qué sé, sí, son sí. muchas cosas que hice también tienen que ver con eso, me voy pagando los libros para estudiar esto otro que me gusta y yo qué sé, son como puentes, ¿no? Sí, exacto. Sí. Para mí siempre son búsquedas, quiero decir, ¿no? Por que Barcelona? O sea, algo Pues, en concreto ou foi porque... Fume a estudiar a Barcelona pois porque eu estudiei en SAI, que é un instituto é privado, non? E, bueno, a nivel internacional, pois, ten moito... máis se expande. Sí, ten varias sedes en varios países, en todo. O sea, ten bastante currículum, non? Pero, bueno, non é só por eso, porque aquí na pública non me daba para entrar. Entonces, dixen, ou o fago xa, ou isto mellor queda tal. Claro. Entonces, decidín irme para ali, bueno, era novo, non tiña compromiso ningún, marchei, estudiei ali, e ali estuve en 8 anos. Jova, sí. Sí. E entón volver aquí, non? Non. Non, vale. Dende Barcelona marchei para Madrid. Uh-huh. Sí, aí en Madrid foi cando realmente empecé a traballar profesionalmente no mundiño, onde foi que me abrín un hueco neste tipo de mundo, non? Traballei para varias empresas, fixen giras con E artistas. que facías de todo tamén? Ou... Empecé a facer o máis básico, Claro, vamos, para que, aprender, ¿no? Claro. Exactamente. Nadie chegas a unha empresa e te vas a poñer Acá a traballar, voy efectivamente, llegando. Empezas desde abaixo Eso ata que, bueno, xa che digo, empecé pues, traballando nunha empreseña pequena ali, despois fun para outra empresa un pouco máis grande, ata que empecé a facer giras con empresas e con artistas despois viñeme para aquí, pero bueno, Pero espera un segundito, ¿y te acuerdas, por ejemplo, ahí cuando estabas en estos comienzos, un trabajo que dijiste, wow, este es espectacular, o sea, eso que te dio la ilusión de decir, qué bueno que me fui a Barcelona, qué bueno que me fui a Madrid, ¿no? Que ben que escollín isto. Eso, que te da esa sensación de asertividad, era por esto que hice tanta vuelta, ¿no? Efectivamente, bueno, eu sempre terei na miña mente, non? O meu primeiro
traballo así importante, por así decir, foi cando me fun de gira con Malú. Ah, qué guai. Sí, estuve de gira, bueno, con él, o sea, estuve en varios meses por aí, no equipo técnico, realmente foi aí cando dices, jo, Esto qué bueno, mola, que sí, te sí. sentías contento. Y claro, qué bueno, qué dices bueno. tú, Qué este é o bueno. que me gusta. ¿no? Eso Claro. es, ahí está. Es aquí, O sea, es aquí, exactamente. esa sensación de entonces, ser. sí, eu sempre terei esa... Qué bueno. Despois viñeron máis historias. Despois preguntaremos tamén o negativo, que Sí, digo sí, que que esas hay- tamén son Que necesarias. hai moitas cousas. Sí, claro. Eu Moitísimas. xa che digo unha, horarios Claro. en plan turnos, que viña un artículo na Voz de Galicia hai uns días que falaba dos efectos adversos físicos e físico-biolóxicos que hai do traballo a turnos. Sí, sí. Vale, para chegar a iso primeiro, porque Estamos en la parte. David é autónomo. Sí, Ah, claro. también. Eso Como, aparte, eso é outra historia. Bueno, Claro, quero también. dicir. como a maior parte dos técnicos de son deste país. Sí. Somos, sí, freelance. O sea, traballamos para moita xente, que senón... Claro, é que isto un pouco, non, esa pregunta de como de difícil é ter un traballo estar en nómina asalariado sendo técnico de son. Pois hoxe bastante complicado, porque non hai moitas empresas realmente que teñan un volumen de traballo moi grande como para traer unha plantilla extensa, non? E a que teñen, pois, leva moitos anos con eles. Entonces, bueno, que pasa? Que moitas empresas, cando realmente teñen un volumen grande de traballo e non se dan abastecido co tema do personal propio da empresa, pois tiran de nós. Claro. Entonces, por eso somos moitos freelance os que traballamos neste mundillo. Sexa de son, de vídeo, de iluminación, o sea... E cal foi o clic de dicir, vale, teño que facerme freelance, é dicir, vou montar o meu, a miña propia empresa, que... O clic foi cando me viñen pa aquí. Sí. Ah. Porque eu viñeme por motivos personais. Bueno, cando viñen aquí, eu aquí non coñecía a nadie. O sea, eu traballei en Madrid, o sea, os anos que estuve en Madrid traballei ali, eu viñeme pa aquí, como que dicen por aí, cunha mão diante e outra detrás, non? Foi aquí cando dixen, bueno, pois aquí volvamos, co que se poda, ir montando as miñas historias, darme un pouco a conocer, Claro. conocer xente do sector, non? Bueno, pois un pouco o que fixen cando me fun a Madrid. O sea, Empezar de nuevo. buscar a vida, non? Claro, claro. Como cando chegas a un sitio, pois e non tes moitos contactos, pois, bueno, a día de hoxe, pois Vai ben. Pois por sorte, ¿Y eso cuánto hace de eso? pois mira, viñeme no 2014. Ai, ya bueno. sí. Sí. Bueno, tampouco, o sea, tampouco tanto, pensaba, claro, é que eu a partir do 2000, outro día pasoume, un chaval dixo, non, teño 18 anos, digo, eso que foi, 1900 e me di, 2000, non me lembro, xa non sei nin contar, pero como, Claro. ai, por favor. Sí. Claro, sí, sí. Pois sí. E 12 anos. como freelance agora, aquí, que tal é o sector? Ben. Como te A sintes ver, ti? ben, bueno, hai traballo, que non me queixo. Bueno, estou aquí de freelance, pero cando teño que ir para Madrid vou para Madrid, cando teño que ir para Barcelona, Bilbao, o sea, Claro, que dice Fran, o que non? faga falta, sabes? A min cando me chaman vou para onde sexa. O sea, un freelance non se centra nun solo lugar, ten que abarcar moito. Encántame, porque o de freelance soa como, sabes, un superpoder de... Claro. freelance. É que temos que ter un superpoder Claro, para, Sí, para sí, facer moitas para- veces, sabes? Para estar en todos los sitios. Sí, y- sí, claro, sí. Cando fas xiras ou cando de Claro. repente moves con un grupo que ti estás perseguindo, ao final Sí, bueno, é que tens que estar, Uh-huh. sabes? O sea, ti cando estás en un evento, sobre todo cando é un evento que che exige unha responsabilidade moi grande, Uh-huh. e tens que sacar forzas de que moitas veces onde non hai, porque hai veces que ao mellor sales imagínate, estás hoxe aquí e mañá estás en Ourense, pasado Sí, estás sí. en Pontevedra, e moitas veces sin descansar Sin dormir o que hai que dormir.
Pero Vale. bueno, ese é o problema dos freelance. Claro, claro. É que David e máis eu moitas veces cando nos atopamos pola rúa, sabes, sempre de que tal como autónoma, que tal como... Tal? Por eso eu te decía, ti tamén, os actores e actrices moitas veces sodes autónomos. Sí, en xeral eu creo que neste sector é o que distingue, porque como non hai, é imposible ter unha empresa que teña en nómina durante todo o ano alguén, ao final tes que asumir que son proxectos diferentes, vas traballando coas compañías que van chamando e un proxecto ten o seu a súa data de caducidade. Sabes que vai durar 3 meses e despois de 3 meses Sí, toca outra. Sí, Ou sí. verán en verán. Eso. E faz o verán. Bueno, son traballos de temporada. Quer dicir, a temporada forte no noso sector é agora, Sí, no verán. A ver, que despois ao longo do inverno tamén pois fan cousas, non? Pero bueno, o forte é agora. E, por exemplo, así, cousa moi positiva e cousa moi negativa que che veña á cabeza. Algo moi bonito e algo que... Pois vamos a ver. Positivo, que me encanta o meu traballo. Logo, pues, a ver, máis positivo que eso, que despertarte todos os días e dicir vou traballar no que me gusta. Sí, con ganas. Non hai cousa máis positiva que esa. Negativa, pois o que falábamos antes, no? Tema de horarios, moitas veces non comes ben, non descansas o que necesitas, pero bueno, eu creo que neste aspecto a parte positiva suple a negativa. vai compensando, Sí, ¿no? eu creo que sí. Por lo menos para min, de momento. Inda que a veces dices, me cago en... Bueno, a ver... Pero é así. Hai que liberar, hai que soltar de algún Claro, xeito. claro, o sea, Pero é así, bueno. Pero sí, eu creo que... resumindo, o sea, traballar no que realmente che gusta, eso para min é o fundamental. E despois, bueno, pues, as partes negativas esas. ¿Y cómo es trabajar contigo? ¿Eres muy perfeccionista? ¿Eres muy exigente? Son moi... A ver, objetivo no vas a hacer, pero... Sé positivo, sé positivo. A ver. Esta pregunta ahora, vamos a ver. Son moi, perfeccionista, sí, hasta certo punto sí. Tamén, a ver, non son moi puntilloso tampouco, sabes? Porque isto moitas veces é un traballo de equipo, e cada un ten as súas... Por eso te preguntaba cómo funcionas aí en los equipos. Cando traballo solo sí que son moi exixente para mí mismo, ¿no? Para mí mesmo. Quero dicir, eu trato de dar sempre o mellor que podo dar. Inda que a veces... Claro. Pois hai fallos, ¿no? Pero, bueno, eu creo que os compañeros cos que traballo sempre, a min nunca me... Hay buen ambiente. Bueno, creo pensar que hay buen ambiente de trabajo a tu nunca alrededor. lles din motivos como para criticarme o tal, que mellor sí, pero bueno, no sé, No eso xa teñen que dicir eles. Y hay momentos donde ves el trabajo terminado y sientes como te sientes satisfecho y dices, es que esto me quedó lindo. ¿Así hay momentos de esos? Sí, sobre todo cando a xente ven a ti e dice fenomenal, fixes un traballo perfecto, sí, porque é un traballo que moitas veces é agradecido, outras veces non. Sí. Outras veces acabas o bolo e dices, por favor, quero chegar a casa, descansar, que pase o día, sabes? Pero sí. Porque ademais, tema de sitios, ás veces non é a persoa co que traballa, é o lugar no que vas. Claro, que moitas veces dinche, bueno, hai que ir facer un bolo a tal sitio e tal. Dinche unhas condicións que despois chegas ali e son outras, totalmente diferentes, e teste que adaptar. Non é acústica simplemente, é todo, o sea, aparatos, material, bueno. Claro. Cosas. E iso tamén, ligado a iso, a inversión que hai dentro do teu traballo. Eso, la técnica, ¿no? Porque porque ás veces, por exemplo, eu como actriz son eu comigo mesma. E podo, quero decir, a miña ferramenta é o meu corpo, a miña voz, pero ti non, ti traballas con material, con real, e hai un gasto grande. Como cando vas a unha mercería, ai que bonito todo. Bueno, pois todo isto costou cartos. Sí. Eso é unha cousa que realmente moita xente non o ve. Pensa que os orzamentos cando se dan que me parece carísimo, é que digo, pero que hai unha inversión aí feita, que eso está aí, sabes? O meu traballo é no que pagar tamén. Claro. Non é, quero dicir, a día de hoxe eu creo que a xente estáse adaptando ás circunstancias, non? Eu, por exemplo, estou adaptando ás circunstancias que hai agora. Quero dicir, tampouco podes pedir
moito cando realmente sabes Que deberías... Exactamente. Entonces, pois é así. O sea, sobre todo eso, sí. Traballas con o material, bueno, pues un material bo é caro. Eso es. E, Sí, efectivamente, tan tienes que carísimo manter. Moitas veces, exactamente, hai que mantelo, e para amortizar eso, moitas veces non se amortiza en 1, 2, 3, 4 anos. No. Entendes? E carga e descarga. Eso, que, eh. quero Eso, dicir eso. que... Claro, é que non... Son pesadísimos. Son moitas Exacto, cousas, exacto. sí. Para que suene bien tiene que ser por ahí grandes, pesados y todo este tipo de cosas. máis un ¿no? aluguer onde teñas todo este material. Claro, hay que máis- guardarlo. é todo, a ver, Ujú. é todo un No, cúmulo de yo cousas. me admiro con el tema de los cables, ¿no? Que a veces uno va pasando en el escenario y dice, ¿qué cable va dónde, no? Es que es alucinante todo. Y luego cuando el sonido y la luz van creando esos ambientes preciosos, es como que a uno Sí. le pone los pelos de punta, es precioso Sí. también. O siguen al artista, o dentro de todos los trabajos posibles, ¿no? Tú dices, bueno, una conferencia, una obra de teatro, un recital, ¿no? Un concierto. ¿Hay alguna cosa que prefieras en términos de creación? Como, ¿a A ver, ¿qué te refieres? gusta más? ¿Qué te gusta más a vos? Decir, bueno, me viene este trabajo, ¿cuál de los tres preferirías, suponte, o de los ¿Te gusta todos máis, de todos los trabajos posibles? ¿Qué Ir te a, gusta? con Malú de música ou ir a unha conferencia sobre Si política? te lo tuvieras que preparar. Bueno, a ver, evidentemente, vamos a ver, a mí gustame máis temas musicais, non? Te Pero gusta bueno, máis la música, no fondo, tú vas onde tes que ir, onde No, te no, chaman. sí, del trabajo sí, pero El traballo, vamos a ver, que tes que ir facer un meeting político, Eso. vas facer un meeting político, que tes que facer unha obra de teatro, faz unha obra de teatro. Evidentemente hai traballos que che gustan máis que a outros, pero a hora de desenvolvelos, a profesionalidade vai ser sempre a mesma. O sea, vamos a ver. E agora, porque nos quedamos sin tempo, pero os nosos ointes, non sei se lembran que algunha vez falamos que a nosa querida compañeira Cris ¿Qué? ¿Qué va a decir? A ver. é DJ. Ah, sí, eso sí. Entón, así como examen final, nada de no vos rayedes, Que consello lle darías Sí, muchos a dan. unha Nobel DJ que vai no petar en Ibiza dentro dun ano? Que yo hice el curso de DJ porque yo preparo para terapia, yo soy terapeuta también, y los preparo para Digo, grupos de mandándote terapia. a Ibiza a hacer terapia con todos. Static dance y todas estas cuestiones, ¿no? Entonces lo hago más para eso, para crear ambientes a 12, 15 personas. Igual si puedo ir a Ibiza me encantaría, pero sí que lo hago para crear ambientes, por eso me importa tanto la luz y esas cosas, así que sí que estoy todo el tiempo preparándome para eso, para que siempre sea un ambiente agradable para las personas y conecten con la emoción y esas cosas. Pero bueno, eso imagino que tú eres un maestro que lo haces todo el tiempo. Bueno, maestro... Sí, claro, pero tantos años. Sí. Vamos a ver, eu que creo que a nosa profesión valo ver ti ahora cando empeces a facer cousas é máis tamén moi autodidacta, sabes? O sea, tes que ir innovando, ver o que máis casa unha cousa coa outra. Entonces, ti dentro deso facendo moitas probas, Eso es. coméndote a cabeza na casa, no teu local, onde sexa, sabes? Sí, que va sintiendo la gente cuando uno pone cosas. Exactamente, eso, ¿no? ir probando ata que digas isto. Vale. Eu moitas veces, bueno, que claro, esa é outra. O tempo que perdemos sin que a xente o saiba probando cousas, probando... Explorando, claro. Eso, claro. E eso... O que chamamos o laboratorio, que dis, ti non o ves, pero isto é un laboratorio, estamos probando e ás veces, cando pásame a min con tela, que digo, ai, por favor, pero por que gastei estes cartos nisto, sabes? Pero claro, todo iso é o que dicías ti antes, hai unha inversión que de feito, claro. O proxecto de Punto en Boca naceu un pouco dunha frase que dixera unha chica que era, señora, no es una costurita. No es una costurita. Claro. Y esto es igual. Lleva trabajo, sí, prepararse sí, y esas cosas, claro. Bueno, Raquel sabe perfectamente ou non. O que hai sí que sabes perfectamente o que hai detrás dunha escenografía, ¿no? O traballo que se leva, eles, bueno, pues eles quen di, nós, por exemplo, pues preparamos moitas veces pues escenas pa concertos, pa historias na túa propia casa, non? Eles teñen os seus ensaios, teñen que mobilizar a súa xente, e toda a historia. O sea, hai un traballo detrás que a xente non ve, que realmente tamén o hai que hai que valorarlo. Claro. Sí. E agora sí que sí, imos chegar ao final basicamente porque aquí noso querido David ten que marchar
e ten que chegar a tempo porque estamos en vivo, en live, ten que chegar a tempo e cuarto a Coruña. Entón, imos te deixar, pero que todo o mundo sepa que o noso veciño ourensán catalán madrileño, no, é verdad, pero o noso veciño xa cullerdense David Muñoz, vale, con Rudasón está aquí, que contemos sempre tamén coa xente que nos rodea, que ás veces buscamos moi lonxe. ¿Tienes Instagram? Sí. Dilo, así te contacta. David Davizolo. Ahí está, vale. Me encanta. Entón, que sepades que aquí temos este servizo, que un veciño, e que sepamos que, bueno, que iso, que ás veces non hai que pedir tan lonxe, que simplemente hai que levantar a vista, mirar ou escoitar, neste caso. Sí, que está cerquita. Efectivamente. Claro, exacto, que estamos cerquita. Así que, bueno, ¿algunha última palabra? No, que moitas gracias. No, gracias a ti. Por estos momentos nada. Bueno, e agora vas marchar escoitando un hitazo. Prepárate. Estás preparado psicolóxicamente, David? Preparadísimo. Así non van comenzar os lives de Cristina como DJ, Ou sí, podes meter aí unha mezcla. Siempre hai. Unha. Punto en boca. Señoras e señores, sin palabras.